As portas do 8M, UGT Galicia denuncia a situación sociolaboral das mulleres galegas marcada por unha menor actividade e ocupación, máis desemprego, segregación horizontal e vertical, maior temporalidade e parcialidade, a fenda salarial e a asunción das tarefas e cuidados familiares, todos eles factores que seguen a lastrar a vida laboral das mulleres e as súas carreiras profesionais. Desde o sindicato valoran positivamente dúas medidas legislativas que aseguran están a curtar algunhas destas eivas. A subida progresiva do salario mínimo interprofesional nestes últimos anos e a reforma laboral. Segundo os datos da EPA do ano 2025, a poboación activa feminina en Galicia é inferior á masculina en 12.000 persoas, cunha taxa de actividade do 50,7%, fronte ao 56,6% no caso dos homes, o que supón unha diferenza de case 6 puntos. Galicia rexistra a cuarta taxa de actividade feminina máis baixa do Estado. Só Asturias, Extremadura e Castela e León teñen uns índices máis baixos. Aínda que a principal causa de inactividade entre as mulleres, igual que no caso dos homes, é estar en situación de xubilación, a esta séguelle de preto a causa marcada como labores do fogar. En Galicia, de cada 100 persoas ocupadas, o 49,3% son mulleres, a pesar de representar o 52,3% da poboación. A brecha na taxa de emprego é de 5,8 puntos. E aínda estando ocupadas, as mulleres galegas seguen a sufrir tanto a segregación ocupacional horizontal como vertical. O gran foco de ocupación feminina céntrase nos servizos, representando as mulleres o 58,7% do total. O 84,7% das mulleres ocupadas o están neste sector. Na agricultura, gandeiría, caza e silvicultura, as galegas representan o 39%. A porcentaxe baixa o 29,7% no caso da industria, o 22% na pesca e acuicultura e o 10% na construción. Tamén segue a existir segregación vertical. Tan só o 34,8% dos postos de dirección e xerencia son ocupados por mulleres e tan só o 2,1% das mulleres ocupadas o están nestes postos.